Senra Rodrigues, 1 minute. Take the floor, please. Obrigada, Presidente. Expresamos a nosa forte condena á utilización das crianzas nas guerras, así como a todo tipo de violencia contra as mulleres e as meninas. Condenamos igualmente un conflito detrás do que há, como sempre, fortes intereses das potencias occidentais nos seus recursos naturais, a terra, o petróleo, o ferro, o cobre, diamantes e ouro. Pedimos utilizar todas as vías diplomáticas para acabar con este conflito no Sudán do Sul, para que se respeiten os dereitos humanos e se poña fin ao secuestro das crianzas e así como apoiar para que estas crianzas soldado recuperen a súa infancia. Pedimos o apoio claro e contundente para mellorar as condicións de vida da poboación e para erradicar a pobreza, a fome e a desnutrición. Pedimos tamén apoio para o campesinado para que teña os recursos precisos para a produción de alimentos que son terra, auga e apoio económico. Mais non somos nós quen ten que dicer como ten que ser o goberno no Sudán do Sul. Obrigada. Obrigado, gracias. Next author, Deputy Josef Weidenholzer. 1 minute, please. Dankeschön. Es ist noch nicht lange her, dass wir uns in diesem Zusammenhang mit der Situation im Südsudan beschäftigt haben. Wir haben die immer mehr aus dem Ruder